Bueno, eu quería vos contar, a ver se non me parto, porque estou nun lugar que lle chaman Comeliño, na parroquia de Cespón. Non sei isto a onde pertenece moi ben, pero a historia que vos iba a contar, este tipo de cruceiros con esa capeliña son bastante típicos, bastante común atopalos na comarca do Barbanza. Teños atopado noutros lados, pero na comarca do Barbanza hai moitísimos con esta forma. Hoxe atopei dous, bueno, atopei varios, pero en dous deles estaban a inscripción e son moi antigos porque atopei un en Meiquiz, isto pertence a Rianxo, que creo que poñía 1616. Logo atopei outro máis, bueno, este é a chuleta, o cuaderno de campo que levo eu, non? En Meréns, e tamén poñía 1661, se mal non recordo, anos 1600, o sea que son antigos. En dous deles me comentaron os veciños algo que eu non sabía nin imaginaba. Eles teñen unhas figuras, todos teñen unha figura dentro da capeliña. Un que topei tiña o San Antonio e a Virxen, este ten a Virxen sola. Topei outro con tres figuras, tiña unha piedade polo lado, na parte posterior tiña outra, un oquedá, e que se veía, miraba pastelada e pa outro. O que non sabía é que me dixeron que algunhas veces a figura pode aparecer vendo pa un lado ou vendo pa atrás, porque se facía algún ritual que para pedir chuva, ou que a chuva parara, ou que os ventos soplaran de outro xeito, según o sitio para onde se puxera, así viña o vento. Entón, según as condicións, verdad, pois se lle pedía movendo o santo, movendo as figuras. E xa di aquel refrán que dice que ata se Dios quere, chove do norte, ou algo así é. Apuntademe aí se o coñecedes vos. Entón, do norte é difícil que chova aquí porque son do norte e do leste frío, é seco, non chove. Chove do sur, do oeste, pero do norte non é habitual. Pero iso, se Dios e o santo quere, chove de onde faga falta. O tema é ese, que eu non sabía de que as figuras se podía mover neste ritual de... Curioso, aquí, ao lado mismo deste cruceiro en Comeliño, hai un conxunto moi erosionado, moi xa casi perdido, de un petroglifo que chaman das cabras, no que aparecen uns animais e tal, e quen sabe se xa fai 5.000, 6.000 anos, 4.000 anos, aquí xa non se facían determinados rituales, a fertilidade, a chuva, os elementos, etc. Se sabedes algo, comentádeme, se non, poñedelle me gusta. Vale, hasta logo.